39 mulleres asasinadas en 2025. ¿Qué? A mí no, André. 1.333 vítimas mortas dende 2003. 3 nenos e nenas asasinados en caso de violencia contra a muller este ano. 2 deles fillos do agresor. 65 vidas de menores de idade arrebatadas en casos de violencia contra a súa nai desde 2013. 20 menores de idade orfos neste 2025. 4.899 orfos desde 2013. Máis de 99.000 denuncias presentadas en 2025. Se molesta escoitalo, imaginade sufrilo. Bo día a todos e todas. Un ano máis reunímonos aquí, como mostra de rexeitamento da violencia. Neste caso, da violencia que están a sufrir as mulleres. Acabamos de escoitar os datos e queremos condenar cada un dos machismos cos que nos enfrontamos día tras día. Queremos desenmascarar os misóxinos desde o primeiro chiste machista e poñer en evidencia os violentos desde o primeiro desprezo público. Pedimos unha maior formación dos profesionais que atenden as mulleres e aos seus fillos e fillas e reivindicamos a igualdade en calquera espazo para que outras mulleres teñan a oportunidade que estas non tiveron. Non cesemos no esforzo posto nesta loita. Neste 25N non imos deixar de gritar o nome das que foron silenciadas. En primeiro lugar, imos ler o poema Eres miña, de Raquel Pérez Diegues, onde aparece a reflexión dunha persoa vítima de violencia contra a muller. Eres miña. Enchíchesme a vida de flores, mentras pechabas todas as fiestras. Os alumiños eran fríos, as palabras ferían. A xaula dourada cada vez era máis estreita. Faltaba o aire para respirar libre. Faltaban as apertas amigas. Aparteime do mundo porque ti mo pedías. Eres miña, tatuaches esa posesión en cada recuncho dos meus dereitos. Eu fun desaparecendo entre silencios e fun esquecendo entre soidades. Pequena, insignificante, culpable. Busco satisfacerte mentras me balanceo nunha lama morna de destrucción. Eres miña, berresme en cada poro da pel. Eu asinto sen forzas, porque miña xa non son. O medo apelmaza os meus instintos, pero unha raiola de voluntade emerxe. Percorre a sangue conxelada e devolve algo de calor. Os dedos tiran da man, esta do brazo. O corpo resucita. Hai un alento cálido que sae da miña boca, que se abre para berrar un berro esquecido. E deixo atrás flores marchitas. Fuxo da aula de hoy. Espida, pero libre. Resucito o meu medo. E corro ata onde o sol quende. Unha bágoa percorre as meixelas, e o sorriso perdido renace das cinzas. E comezo de novo. Non son túa, son do aire, da auga, do solpor. Son días cálidos de verán e dos brancos do inverno. Son única e valiosa. Sí, así son eu, e non son túa. Agora, o alumnado de Artes Escénicas do noso centro vai realizar unha adaptación do poema As razóns do asasino, da autora Marica Campo, onde unha muller é asasinada pola súa parella tras darlle 21 apuñaladas. Mateina, que era miña. Dixo, Mateina. Mais non son un asasino. Espeteille 21 apuñaladas. E volvería a facelo. Unha e 1000 veces. Mateina, mais eu xuro que a quería. Tamén quixen morrer. Mais houbo un fallo. Se estou vivo aínda, é polo fallo. Que é dos homes errar. Eu son un home. Vivir despois en ela non quería. E agora hanme xulgar
por asasino. Non tiven moita sorte. Pasas veces. Preferiría eu levar as puñaladas. É a vida que dá máis puñaladas. A vida non perdoa ningún fallo. Eu tiño advertido moitas veces. Non me tires do xenio! Son un home e non respondo de min sete asasino! E tiven que facelo. E non quería. Ela dixo que xa me Xa non te quero. Esas palabras sí son puñaladas. Que ninguén diga que son un asasino! Ela foi a que tivo un grande fallo. Conmigo non se xoga! Son un home e debín na tundir moitas máis veces! Delle ter estoupádome máis veces. Faría sempre aquilo. Que eu quería! Muller obedece sempre a home. Non foi falla chegar ás puñaladas. Ese foi o meu erro. Ese, o meu fallo. Que eu non son así. Un asasino! Velaí as razóns do asasino. El zoupábame un pouco. Só ás veces. Ela foi a que tivo un grande fallo. E se a matou, ser foi porque a quería. Pouca cousa, 21 apuñaladas. Se que nas dá é o dono. Porque é home. Epitafio. O teu home. O asasino. Matábate 1000 veces. 1000 veces. 1000 veces. Pois quería aporrar puñaladas. Houbo un fallo. Sobrecolledora actuación dos nosos compañeiros de bacharelato. E máis cando nos damos conta de que ás veces a realidade supera a ficción. Agora, os nosos compañeiros Beatriz González co violín e Alexandre Ferreira co chelo nos interpretarán Negra Sombra de Rosalía de Castro. Un forte aplauso para eles. Por último, para rematarnos este acto, imos facer agora un minuto de silencio, en lembranza a todas as mulleres asasinadas. Unha vez que finalice, comezamos co recreo. Non sen antes darvos as grazas por estar aquí e recordarvos que sempre debemos decir non ante calquer tipo de violencia.